Que tal? Moi boa noite. Vaya por diante o noso saúdo e o noso agradecemento por sintonizar a esta hora a televisión local, que é onde ides atopar a información local cada noite. Un espazo no que imos falar hoxe, estamos rematando hoxe este mes, estamos a 29, estamos a xoves, mañá pecharemoslo, imos falar precisamente da fin do prazo para votarmos para que As Pontes teña o mellor mural do mundo. Últimos días para respaldar o traballo muralístico de Delio Rodríguez no certame internacional de arte urbana Street Art Cities, e que ata este mesmo sábado aínda podemos emitir o noso voto e lograr que a homenaxe ás festas do Carme das Pontes se cole entre os mellores traballos muralísticos de 2025 de todo o planeta. O proceso para poder respaldar a proposta de Delio Rodríguez, que xa en agosto foi escollida como unha das 3 mellores do mes en todo o mundo, é do máis sinxelo, porque abonda con acceder á web de Street Art Cities no enderezo electrónico streetartcities.com. Neste caso, achegarse ao espazo de votación de mellor mural do ano e emitir o noso voto. Asemade, tamén haberá que votar a mellor cidade do mundo das que acollen os murais candidatos. Posteriormente, teremos que ratificar o noso voto mediante o enlace que vai chegar ao noso correo electrónico. A proposta do artista vigués, coa súa pandereteira e o seu gaiteiro en plena verbena coa Capela do Carme como testemunha, vai competir con outras 49 espalladas por países de todo o planeta como os Estados Unidos, Argentina, Italia, Grecia, Australia, Alemaña ou Inglaterra, e tamén con pezas que están en territorio galego como a de Mondeván, en San Xoán de Río, ou os traballos realizados por Eva Casais en Ponteareas e o Morrazo. Dende a área municipal de turismo tamén se sumaban en redes á campaña de respaldo da obra pontesa, e que quen sabe se nuns días vai tomar o relevo de Fene, un concello que leva xa 2 anos facéndose con este premio da man das obras O Charanguista Andino, de Cristóbal Persona, en 2024, e da violonchelista de Fene, de Sirf, que se proclamaba como o mellor mural do mundo de 2023. Esta mesma tarde teamos un pleno extraordinario de urxencia para falar da conservación do patrimonio industrial de As Pontes, a petición dunha plataforma que pide esa conservación, que onte mesmo se sorprendía como cada quen por ese derrubamento que comezou xa do Parque de Carbóns, e van reaccionar canto a esta medida. De feito, comunicábano a traverso dun documento do que hoxe nos facemos eco. Mañá contaremos como resultou ese pleno que remataba, a verdade é que mesmo máis tarde do peche desta redacción. A Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes pronunciouse nas últimas horas en relación aos traballos de desmantelamento do Parque de Carbóns, e que Endesa iniciou esta mesma semana. Dende a entidade que preside Miño Guerreiro, organizaban o pasado martes unha asamblea extraordinaria para tomar medidas sobre esta nova fase no proceso de desmontaxe da central térmica das Pontes, entre as que cabe salientar o escrito que van remitir á Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia para que aplique medidas de protección para esta estructura, ademais de para unha das unidades de produción, na mentras non se conte cunha resolución administrativa en firme sobre o gran valor patrimonial destas infraestructuras. Dende a plataforma entenden que Endesa ignorou informes técnicos, solicitudes cidadás e procesos en trámite, e que está executando unha destrucción programada dun patrimonio público de alto valor. Ante esta situación, instan ao Goberno autonómico a que axilice o proceso de incoación como ben de interese cultural da Cheminea e de varias instalacións anexas, ademais de que poña en marcha unha comisión técnica en prol da súa conservación, xa que aseguran que non van permitir que se execute unha decisión irreversible, sen avaliación técnica, sen debate público e sen esgotar as alternativas de conservación que a propia legislación contempla. Por outra banda, a dirección da plataforma tamén adiantou a súa intención de poñer en marcha un peche indefinido na Casa do Concello ata que remate o proceso administrativo de protección patrimonial e se tome medidas reais de suspensión cautelar do desmantelamento do Parque de Carbóns. Unha medida aínda no aire, xa que todo vai depender do acordado esta tarde nunha sesión plenaria extraordinaria da que lles daremos conta mañá, en a que o Goberno municipal ia solicitar o respaldo da oposición para demandar da Consellería de Cultura a paralización das labores no Parque de Carbóns, precisamente na mentras non se adopte unha resolución en firme sobre a declaración como ben de interese cultural deste espazo. As Pontes tamén se pode acoller empresarios, empresarias, así como xente emprendedora ou que traballe como autónoma, ás oficinas Acelera Pyme. Pero primeiro había que explicalas. Así se fixo esta mesma mañá en Seara. A Asociación Seara incorporou hoxe un novo servizo. Trátase da oficina Acelera Pyme de ITG, unha iniciativa dirixida por persoas autónomas e emprendedoras interesadas en impulsar a digitalización dos seus negocios e que se presentou oficialmente esta mañá no Centro de Dinamización de Penapurreira. Esta nova oficina, incluída no programa Red.es, dependente do Ministerio de Transformación Digital e que conta con preto de 150 oficinas físicas en todo o país, permitirá ás persoas beneficiarias adaptar os seus negocios ao mundo digital mediante un plan de actuación deseñado
acompañado individualmente para ese proxecto concreto a partir dun diagnóstico personalizado. Un proceso que se vai aplicar dun xeito progresivo, sen interferir no día a día do negocio e por riba con axudas públicas para custear esta transformación, que tamén poderán solicitar as persoas interesadas co apoio, guía e acompañamento dende a propia Acelera Pyme. Esta nova ferramenta busca axudar no acceso ao mercado tecnolóxico a pequenas empresas, persoas emprendedoras e autónomas e tamén acompañalas en cada unha desas fases. De aí que os seus servizos vayan ser do máis completos, adaptados ás necesidades e demandas dos usuarios e usuarias e comezando cunha diagnose de cada caso en concreto para continuar cun plan de digitalización propio con custos, tempo necesario para a súa posta en marcha e tamén persoal. Asemade, impartiránse, neste caso, actividades complementarias como webinars, xornadas formativas, charlas con casos reais de éxito xa en marcha e incluso vaise crear unha rede de relacións con startups e empresas de outros sectores, como por exemplo marcas dedicadas a deseños de webs de comercio electrónico e que poden ser de utilidade para os negocios que desexen entrar no mundo digital. Un respaldo completo dende esa primeira diagnose ata lograr unha empresa 4.0 e que por riba será totalmente gratuito. A aposta de longo desta nova oficina Acelera Pyme contou co respaldo de moitos empresarios e empresarias locais, autónomos e emprendedores da comarca, ademais da DIL Ana Pena, en representación do Executivo local, e o presidente de SEARA, José Castro, que animaron aos presentes a sacarlle o máximo partido este novo servizo e a esas sinerxias entre profesionais que de seguro serán éxito seguro. E as axudas da Deputación para Industrias inclúen unha que chega directamente ás Pontes nominalmente para o Green Working que temos na nosa vila. A Deputación da Coruña vai destinar unha achega de 12.287 euros ao Green Coworking das Pontes e que dende 2022 acolle o Centro de Dinamización de SEARA en Penaporreira. Estes fondos proceden dun programa específico de axudas impulsado polo Goberno provincial para respaldar as actividades e necesidades deste tipo de centros e dos que a día de hoxe hai 11 en funcionamento noutros tantos concellos da provincia e todos de titularidade provincial, con 82 proxectos en marcha en ámbitos como as enerxías verdes, o marketing, a publicidade, o benestar social ou o turismo. De feito, para axudar as actividades que se desenvolven nesta rede de espazos para proxectos innovadores e para impulsar a cultura do emprendedurismo, o Goberno que dirixe Valentín González Formoso vai destinar con este programa 213.534 euros de fondos provinciais en partidas que van dos 10.000 aos 27.000 euros. Así, no caso do Green Coworking Pontés, esta achega terá como destino actividades e labores de asistencia técnica para os usuarios e usuarias deste espazo, en o que a día de hoxe conviven un total de 5 iniciativas, todas elas vencelladas coas enerxías renovables e hidróxeno verde, encabezadas por Grupo Fórmate, Art Abro Design, Newton Formación, Metalúrgica BBSL e Gripcon. Estamos en racha positiva no literario en As Pontes. Afortunadamente non hai semana que non falemos de algunha presentación literaria con selo pontés. Agora tocáballe a nosa veciña Zaida Picos co seu último libro. Solo te pido un año, a nova novela de Zaida Picos xa está no mercado. Un regreso da autora local ao mundo da literatura romántica e que onte se presentou ante a veciñanza pontesa nun acto no que novamente a Biblioteca Ribera Rouco volvía a abrir as súas portas a todo aquel que quixese coñecer os entresixos desta nova aventura dun amor de vainilla, pero cun toque picante como apunta a propia autora. E que Solo te pido un año repite a receita de Como hacer de tu vida un desastre, ópera prima de Picos, coa que a finais de 2024 se estreaba como escritora. Unha historia de amor, idas e vidas, moitos conflitos e malentendidos e unha escritura áxil, adictiva e que enganche dende as primeiras liñas e por riba con inspiración na propia vida e no día a día da autora. Iso sí, se en Como hacer de tu vida un desastre coñecíamos a Xana, unha galega que decide romper con todo, marchar a Italia e comezar unha nova vida lonxe dun amor tóxico, esta segunda historia está protagonizada por Sabana, unha muller que aparentemente teno todo neste caso que se precisa para ser feliz, cun bo mozo, un traballo estable e unha familia que a quere, pero que decide soltar esa vida cómoda que realmente non a fai feliz, unha situación na que tamén a propia autora incluía parte da súa experiencia persoal. De hecho, yo creo que Solo te pido un año es un poco un grito ahogado de lo que yo misma quería o necesitaba. Entonces es una novela muy especial, pero que tengo como un poquito de amor-odio hacia ella. Ahora mismo, seguramente la amaré dentro de otra época de mi vida. Pero ahora mismo es como que le tengo un poquito de amor-odio, pero sí que es cierto que me lo pasé muy bien escribiéndola, porque es lo que os digo, o sea, es como una especie de grito ahogado. Es una novela que además me vino como muy dada, porque fue una novela que soñé, la trama,
Y puede parecer una tontería, pero es verdad. Entonces, ya os digo que es una novela muy especial. Habla de una chica que aparentemente lo tiene todo. De esto se habla muchísimo ahora, ¿no? El tenerlo todo y el no ser nunca suficiente. Y a ella le pasa un poco eso, que lo tiene todo, pero se siente un poquito vacía en su vida en general. Entonces decide dar un paso al frente, romper con todo, pero no romperlo de una manera dramática o deshacerse del todo, ¿no? Entonces, también quiero hablar de que esta novela habla mucho de ese miedo a soltar lo que sabemos que no nos hace bien o lo que creemos que no nos aporta nada en nuestra vida, pero que en el momento en el que lo sueltas te das cuenta de que abres un abanico muy amplio y que la vida es maravillosa y que te trae cosas también maravillosas. Por suposto, Solo te pido un año ten unha relación amorosa de idas e vidas como eixo central, na que Savannah e o seu mestre de cociña Benjamin Lambert pasarán por todo tipo de conflitos, un xénero, o da novela romántica, no que Picos está moi cómoda e que polo momento seguirá marcando a súa prosa. Pero yo creo que a título personal, creo que sí, que mejoré en muchos aspectos, que me queda muchísimo todavía por mejorar, pero creo que además me fui como encontrando, ¿no? Y quizás no tanto con Solo te pido un año, sí que mucho más con la siguiente novela que ya tengo terminada. Sí que me encontré muchísimo en cuanto al estilo literario que quiero seguir. Sí que es verdad, que bueno, eso supongo que me abrirá un nicho de lectores por un lado y también me cerrará otro porque no va a ser tan a lo mejor novelas románticas tan vainillas como a las que tengo acostumbrados, ¿no? Pero sí que creo que mejoré, que avancé y que me fui encontrando yo por el camino. A autora tamén deu a coñecer o seu particular proceso creativo, moi marcado polas personaxes, que son as que se van encargando de guiar á hora de desenvolver o relato. A Semade xa adiantou que conta cunha terceira novela, xa case rematada, que podería ver a luz este verán ou a finais de ano, o que se suma a súa intención de retomar a historia da súa primeira novela, que contaba cun final moi aberto, cunha segunda aventura de Xana en Italia, aínda que sen data de publicación. E unha exposición que remata a dos artistas locais, pintores e pintoras a través de Arpo, esa asociación que desta vez apostaba polo que se ve dende portas e ventas. Unha moi boa opción para desfrutar destas tardes de inverno pode ser visitar a última proposta do colectivo de artistas locais Arpo. É que esta entidade volvía a escoller os corredores da Casa do Peso como escenario para a súa exposición Xanelas e Portas, que aglutina unha trintena de traballos con diferentes formatos e técnicas, pero iso sí, cun tema común, o que ven os nosos ollos a traverso dunha fiestra ou as curiosas portas que podemos atopar polo mundo adiante. 16 artistas locais de distintas idades como Loli Prieto, Abril Barro, Luis Torrente, Eduardo González ou Ofelia López volven dar conta da súa pericia, lápis ou pincel en man, mediante diferentes traballos en óleo, acrílico, pastel, acuarela, tinta ou rotuladores acuarelables, e que aínda teremos a oportunidade de visitar até este sábado de xeito totalmente gratuito. Entre a trintena de propostas atopamos as paisaxes naturais que podemos descubrir a traverso dun cristal sen sair das pontes, as maravillas da natureza en forma de flores, imaxes abstractas ou incluso referenzas ao mundo da música, incluindo unha homenaxe ao tema Puerta Violeta de Rosalén, ideada por Dana Fontao, ou a grandes do punk ou do rock como a CDC, neste caso con 3 traballos de Luis Torrente. Portas que nos levan a Andalucía, a Túnez, a outras realidades como a dos palestinos en Gaza, ao día a día dun artista pintando a carón dunha ventá, ou ao rural e ao mundo agrícola, e que podemos visitar gratuitamente mañá entre as 9 e as 2 da tarde e de 5 a 7, ou o sábado na súa xornada de clausura ata as 2 da tarde. En un par de semanas estamos en Entroido, propiamente dito. Toca celebralo, toca divertirse. Para iso hai citas oficiais a traverso de institucións, a través de organismos, pero tamén hai as privadas. Por exemplo, as que temos clásicas xa son Sinal de Identidade das Pontes, Lar e Liceo. Ademais das diferentes propostas para o público de todas as idades que a Concellería de Cultura está a idear de cara ás celebracións do Entroido, outras entidades como o LAR ou o Liceo Recreativo Artístico tamén están cos últimos detalles das súas convocatorias carnavaleiras. Así, no LAR de Endesa, os días 13 e 14 do mes que ven, teñen previsto desenvolver 2 bailes. Neste caso, para que os veciños e veciñas de todas as idades poidan desfrutar destas datas con disfraz e carautas incluídos. Para o venres 13, vai ser, neste caso, o turno dos adultos cun baile de disfraces que van a amenizar os temas e atractivos
colectivo Ritmos de los Satélites e que será de entrada libre ata completar aforo con inicio ás 11 da noite. Xa para o sábado 14 chega todo un clásico, o baile infantil, un plan no que as crianzas de calquera idade poderán desfrutar de xogos, música, sorpresas e ata premios aos mellores traxes entre as 5:30 e as 8 do serán, con entrada libre e tamén co respaldo dos monitores e monitoras do espazo de ocio infantil no Liños. E no Liceo Recreativo e Artístico teremos baile infantil de Entroido o luns 16 de febreiro dende as 5 da tarde da man da empresa infantil Picariños con entrada libre para os nenos e nenas da vila que se animen a participar. A Asociación Transporte Ferrol As Pontes rende contas como cada ano e faino para asociados e asociadas, ten xa a data, vai pechar o ano e vai anunciar tamén as previsións para o vindeiro. Será no mes de marzo. A Asociación Transporte Ferrol As Pontes ten xa data para a súa asamblea anual e será o vindeiro 2 de marzo. Esta agrupación que ten por obxecto a realización de transportes de mercadorías por estrada e a explotación dunha estación de servizo e un autolavado volverá a xuntar aos accionistas para pechar o ano co rendemento de contas correspondente. A convocatoria terá como escenario o domicilio social da entidade en Espiñaredo, na estación de servizo Pena da Malate, dende as 6 da tarde, e na orde do día incluirase a aprobación se procede da memoria, balanzo da situación, conta de perdas e ganancias e a aplicación do resultado correspondente ao exercicio de 2024. Plantexaránse tamén o exame e aprobación no seu caso da xestión social e pecharase coa autorización para a adquisición derivativa de accións propias. Tamén haberá un tempo reservado para rogos e preguntas que poidan plantexar os e as accionistas. No caso de non acadar o quórum exixido nesta convocatoria, a cita quedaría automáticamente fixada para o día seguinte, o día 3, á mesma hora, ás 6 da tarde. E antes de rematar, imos advertir a toda aquela xente que vai sufrir mañá un corte no suministro eléctrico. É tan só de 2 horas para facer unhas reparacións na rede e mesmo se rematar antes volvería a luz. Pero estamos a falar de que é mañá, pero é esta madrugada, porque empeza ás 12:30 e remata ás 2:30. Por tanto, nesta noite de xoves para venres, xa venres. As obras de renovación da instalación eléctrica que están a afectar ao transformador ubicado na Avenida de Galicia tamén terán a súa repercusión mañá no día a día da veciñanza. E que tal como informou o Concello en redes sociais nestas últimas horas, mañá entre as 12:30 da madrugada e as 2:30 vaise proceder a un corte temporal no suministro eléctrico. A medida afectará principalmente a zona do casco histórico como a Rúa da Igrexa, Tras da Ponte, a Vía Romana, a Rúa San Xoán ou a Rúa Real, ademais da Praza do Hospital, as rúas Presa da Lende e a Balsa, a Mourela, a Avenida de Lugo entre os números 1 e 54, a Casa Nova, a Perfolla e a parte da Avenida de Galicia. Dende a empresa responsable estes traballos xa deron conta das súas desculpas polas molestias que se van registrar e tamén apuntaron a intención de restablecer o servizo o antes posible. Foi todo por hoxe, foi todo por este xoves. Mañá e venres, mañá volvemos, mañá quedamos aquí na televisión local, nos nosos informativos diarios. Grazas, deica mañá, boa noite e bo descanso.